Falamos tanto onte como hoxe de compromiso, de implicación, de entrega, de xenerosidade, de empatía, de, uf, que sei eu, tantas cousas, non? Pero hainas que son de primeiro plano e hainas que son de primeirísimo plano. No caso de Iris e de Lucía, perdón, do Saladino Cortizo e do Terra de Farol, respectivamente, tiven a oportunidade de escoitalas na xornada que fixemos este ano de Biblioteca Inclusiva, que creo que era unha iniciativa, pois, que xa ia sendo hora de sacar para adiante. Igual que o de visibilizar o seu traballo, o voso traballo, nos centros de educación especial. Ben, dicirvos que sairán ao préstamo unhas maletas de biblioteca inclusiva, igual as maletas viaxeiras, igual que as de matemáticas, as de poesía, etc. E que ían ser dúas, logo tres, e onte Paz díxome que oito, non sei se aínda vai haber máis, pero bueno, que teremos aí materiais para escoller. E que tamén existe a posibilidade de contactar, pois, con un libreiro, algunha persoa do sector especializado e que poidamos levar aos centros eses materiais. Vale, non podemos ir a todos os centros, pero sí podemos facer, como imos facer este martes que ven, na comarca de Ferrolterra, unha xuntanza no Terra de Ferrol e acudirán profes de diferentes centros. Paréceme, a min, que son unha profana da educación especial, paréceme que todo isto da inclusión ténsenos que calar ata o miolo dos osos e o miolo dos miolos, non? E cando se ve a sinxeleza coa que contan o que fan, unha curtametraxe, bueno, cousas así sen importancia, pois entón eu sácome dobremente o sombreiro. Deixo vos con elas. Grazas. As presentacións están aquí. Igual en sala 22. Sí, iba a decir, porque veo que está como. Sí, mira. Bueno, boas tardes, antes de nada, bueno, agradecer a Asesoría de Bibliotecas que conte nestes encontros con representantes dos centros de educación especial para poder facer visible o traballo que facemos desde estes centros. Fainos especial ilusión que vaya baixo o título de Bibliotecas Inclusivas, pois moitas veces inclusión parece un término contrario a centro de educación especial. E a realidade é que a inclusión é algo que traballamos día a día no noso centro porque temos moita diversidade de necesidades do noso alumnado e temos que aprender a convivir os uns cos outros e intentar traballar a partir das características que teñen todos. Vale. Veño a presentarvos unha actividade que fixemos o curso pasado cun grupo de alumnos do Centro de Educación Especial Terra de Ferrol e dende a nosa biblioteca, que é a Biblioteca do Rato Roy, que é así como se chama a nosa mascota. Primeiro quería presentarvos un pouco, esta é unha foto do noso centro, é un centro de educación especial que conta con diversos recursos, como por exemplo, temos servizo de fisioterapia, servicio de psiquiatría, psicología, servicio médico, temos asistentes sociais, temos unha aula de multisensorial a que acuden os alumnos e un vaso terapéutico a que acuden mínimo unha vez por semana. A este centro acuden un total de 58 alumnos en diferentes tipos de escolarización. Temos alumnos en réximen de internado, actualmente 10, en réximen de externado e temos alumnos en escolarización combinada con outros centros da zona. O centro está organizado en 11 aulas e a media de alumnado en cada aula ronda entre os 4 e os 5. A maiores destas 11 aulas temos dúas aulas de programas formativos de formación profesional básica, un de xardinería e outro de restauración. E foi co alumnado destes programas co que realizamos esta actividade. Esta é unha foto da nosa biblio, a biblio do Rato Roy. Contamos cun novo espazo dende o curso 2014-2015, este é o segundo ano que estamos metidos no Plan B. É unha biblioteca organizada por recunchos. Como vedes aí a man dereita temos a zona onde temos expostos os libros e as pelis e os CDs. que poden consultar e levar para casa o alumnado. Temos unha zona de mesa de traballo en grupo, temos dúas zonas de lectura relaxada, temos unha zona que son as dúas estanterías que hai a man esquerda, que son onde expoñemos os proxectos que estamos a traballar dende a biblioteca. Temos a zona de préstamo de libros, que non se ve, onde está o ordenador co programa Meiga, e despois temos unha zona que lle sacamos moito partido, que é a zona de teatralización. Vedes aí a man esquerda, entre as estanterías, temos unha cortina, temos un riel de lado a lado que cando queremos utilizar para facer contacontos ou teatro que realizamos cos rapaces, pechamos a cortina e así conseguimos un pequeno escenario. Os muebles son lixeiros, os quitamos da biblo, baleiramos todo, son con rodas, os movemos e queda espazo para que se senten e poidan disfrutar dos contos. Temos un blog na biblioteca que despois vos lo ensinarei, que se chama O Recuncho do Rato Roi, blogspot.com, onde imos colgando as actividades que facemos dende a biblioteca e algunhas interesantes que se fan dende o centro. Puxemos en marcha as mochilas viaxeiras co fin de darlle protagonismo e de ter algo de relación coas familias do noso centro. E foi unha actividade que lles gustou moito e agora imos poñer en marcha as lecturas por parte das familias con motivo do Día do Libro. Iniciamos o préstamo de libros para casa aínda este ano, porque, bueno, agora que estamos no plan B, pois podemos ir mellorando pouco a pouco os fondos, pero antes non estábamos en disposición de facelo. Traballamos por proxectos na biblioteca, e na biblioteca propoñemos un proxecto e o resto do centro traballa nel. Levamos este o segundo ano co proxecto do Rato Roi Viaxa polo Mundo, que nos dá moito xogo. Cada trimestre o noso rato lles escribe unha carta ás clases explicándolles en que país está a visitar. Na zona de proxectos expoñemos os libros que están relacionados, entón os nenos e nenas van traballando sobre ese país e a final de curso facemos unha exposición de todo o que aprenderon e os alumnos de FP de restauración pois elaboran algún produto típico dese país. E bueno, actividade de facer unha curta. De onde xorde esta idea? Pois xorde de dous ámbitos. Dun lado da biblioteca. Queríamos facer unha especie de clubs de lectura moi sinxelos con noso alumnado para fomentar que utilicen a biblioteca, que collan libros. Entón pensamos en que tiñamos que ler o libro e facer algo máis alá do libro. E por outro lado, traballar dende as aulas dos programas formativos de FP Básica, dende o módulo de Comunicación e Sociedade, pois traballar o galego dun xeito máis atractivo e máis motivante para eles. Traballos en colaboración co módulo de Ciencias Aplicadas, xa que ali estaban traballando medidas de longitude, o tempo e cantos fotogramas tiñamos que meter en cada minuto, canto tiña que durar o audio. Moi ben, pois unha vez que queríamos facer unha curta, por onde empezamos? Pois o primeiro, tiñamos que elexir o relato. Propuxémoslle o libro de lectura, o libro de Sechu Senden, de Made in Galiza. Pareceunos que era un libro moi apropiado porque é un libro de relatos moi curtos, o que fai que lle sexa moi fácil seguir o fío da historia e que nunha clase poidan empezar e rematar ese relato. Limos varios dos relatos do libro e fixemos unha votación para ver sobre cal querían traballar. Elixeron o que se titulaba Curtametraxe. Unha vez que tiñamos elexido o relato, tocaba decidir que escenas íamos gravar. E como fixemos? Pois tocou ler, tocou escribir e tocou debatir ideas sempre en galego. Esa era a consigna que tiñamos sempre presente. Entón, nada, ían lendo párrafos e pensando, bueno, pois poñemos aquí, isto aquí, e plasmaron nun cartel. Unha vez que tiñamos as escenas, había que decidir os personaxes e os decorados. Entón, outra vez, líamos con atención o relato para ir decidindo. Decidiron, nada, tivemos que facer catro personaxes, para iso utilizaron teas, xoguetes que tiñan polas casas, plastilina, las, e fixemos os cinco decorados. Con material de refugallo aproveitamos moitas cousas de folletos e de revistas vellas de decoración, debuxos que facían eles. Unha vez que tiñamos todo decidido, os relatos, as escenas, os personaxes e os decorados, queríamos traballar con eles algo que nos parecía moi importante, que é o tema da lei de propiedade intelectual. Explicamos aos rapaces que as obras que íamos empregar, por un lado tiñamos o libro de Sechu Sende, e por outro lado o libro CD de Paco Nogueiras Brincabai, do que íamos empregar unha das súas cancións para ambientar o corto. Pois explicámoslles que iso tiña un autor e que esa obra como tal pertencíalles a eles, que se a queríamos utilizar, primeiro tiñamos que poñernos en contacto con eles para pedirlles permiso. Vale, conseguimos os correos de Sechu e de Paco, as mestras a través das redes sociales, a verdade é que foron moi amables con nós. Entón, como facíamos? Pois os nenos tiñan que ser eles os que se pusieran en contacto, tiñan que escribirlles un correo explicándolles o que ían facer e pedíndolles permiso. Entón, por exemplo, isto facíamoslo dende a clase, explicábamos que partes tiña que ter un correo, traballábamos na súa redacción. Escribíronlle: "Estimado Sechu, somos o alumnado de FP Básica de Restauración e Xardinería do Terra de Ferrol. Este correo é para pedirlle se nos dá permiso para utilizar un relato do seu libro Made in Galiza titulado Curtametraxe, porque queremos facer unha curtametraxe do mesmo e publicalo no noso blog e canal de YouTube. Esperamos a súa resposta. Un cordial saúdo do alumnado de FP Básica de Xardinería e Restauración". Tanto Paco como Sechu respostaron inmediatamente dándolles permiso e dándolles ánimos e folgos. A eles facíalles moitísima ilusión, imprimíamos os correos e todos os tiñan pegados nas súas libretas. Este é o mesmo que o de Paco, segue o mesmo esquema e abaixo está a contestación, dándolles permiso. Unha vez que tiñamos permiso, pois chegaba a hora de comezar a facer as fotos. As fotos as fixeron os nenos e as nenas. Ia movendo as personaxes e quitando foto a foto, ás veces caía todo, había que volver a empezar, pero non pasa nada. A verdade é que disfrutaron moitísimo. Despois gravamos os audios, dividimos o relato en párrafos moi pequeniños para que todos puideran participar e polo menos dicir unha frase cada un. E despois fixemos a montaxe co programa Movie Maker. Unha vez que o tiñamos rematado, tocaba o primeiro amosarllo a Sechu e a Paco por habernos dado o seu consentimento. E como fixeron? Pois outra vez con correo. Foron eles os que redactaron o correo na clase, escribiron nas libretas e despois baixamos á biblioteca, porque na clase non tiñamos wifi, agora sí, baixamos á biblioteca e mandaron dende ali o correo. E nada, respostaron, e este é o correo que lles contestou Sechu, que vos lo vou ler porque a verdade é que foi escrito transmitindo moita emoción e a eles fíxolles, bueno, é que moitísima ilusión ler isto. "Amigos e amigas, emocionante para min, unha emoción que metestes con cada unha das vosas palabras no meu corazón. Ver o voso traballo, podo imaginar moito traballo e sei que ese orgullo que sentides por ter rematado este proxecto é moi grande, porque un grupo de xente nova que fai algo así de grande, 5 minutos de animación, ten que ser un equipo cheo de enerxía, potencia, fraternidade, vontade de procurar chegar máis alá dos límites. Parabén ás persoas que impulsastes cada brazo, perna, cabeza de plastilina, que deseñaches cada detalle dos escenarios, que tivestes cada idea, que prendestes cada foco de luz, que pronunciastes cada palabra, cada onomatopeia, que editastes cada segundo de vídeo. E máis, parabéns porque acabades de facer algo moi grande cun conto pequeniño. E grazas por me enviar esta maravilla e facerme feliz, porque me sinto de algún xeito con vos, aínda que non vos coñeza. Abrazo grande e moita sorte no camiño. É unha honra para min formar parte disto que semella un soño". Isto foi unha dose extra de autoestima para todos. Fíxolles moitísima ilusión. Despois Sechu colgou no seu Facebook a publicación da nosa curta, e claro, é que lles fixo moitísima ilusión. É un grupo de persoas que o mellor non soen recibir tantas alabanzas como outros. Vale, despois subímolo ao blog do noso cole, aquí temos o enlace. Este é o blog con fotos da biblio, esta é a nosa mascota, o rato Roy, e fixemos unha entrada onde explicamos o que vos estou explicando eu agora, pois un pouco así resumido de como se fixo e coa curta. Isto foi algo moi positivo para eles porque encántalles, claro, despois chegaron a casa e publicaron no seu Facebook, podían no ensinar aos seus amigos, chifláballes. E despois, unha vez que o subimos ao blog e que lle ensinamos a Sechu e a Paco, queríamolo presentar ao resto de alumnado e de mestres do cole. Entonces tocou facer a nosa estrea. Para a nosa estrea, nós os dirixíamos, pero realmente eles encargáronse de todo. Encargáronse de facer unha exposición con todo o material que empregamos e que elaboraron, e de levar a cabo a presentación. O mesmo que estou a facer eu agora, o fixeron eles no cole. Esta é a exposición que presentaron. Bueno, non o fixemos na biblio porque precisábamos a pizarra digital para proxectar a curta e aínda non a tiñamos montada, entón foi na sala de xuntas, que non é tan bonita como a biblioteca. Esta foi a exposición, aí están os catro personaxes, os decorados, os libros de Sechu e Paco, e colgaron na pared o cartel onde puxeron as escenas que gravaron e os correos que lles enviaron, dos que se sentían moi orgullosos. Ían saindo por grupos de dous, de tres, de catro, con tarxetiñas que preparamos cun guión, e ían lendo todos, e presentando, todos participaron na presentación. Eso foi moi importante porque é un xeito de traballar o linguaxe oral, a expresión oral, poñerse diante do público a falar. Fíxelles moita ilusión. Aquí está o resto do centro. E despois tocou ver a curta que vos la vou poñer agora. No pexegueiro do fondo da horta saíron algúns pexegos abertos, abríronse coa xeada e a pedra romperon. Ninguén vai querer estes pexegos. Mira, vese por dentro da pedra. Pois a min gústame, saíron moi ricos. Non sei. Iria apañou un cesto daqueles pexegos e levounos ao seu cuarto e mordeu un e colleu un libro e puxose a ler. Unha hora despois baixou a axudar a cargar a froita na camioneta e despois mirou como se afastaba o ruido do motor pouco a pouco por o vale e sorriu. Marcos chegou a casa canso, quitou os zapatos e a chaqueta gris, colleu un pexego e deitouse no sofá e puxo a televisión. Mordeuno e aquelo parecía o mellor do día. Entón víono. Que raro, pensou. O pexego estaba aberto. Podíase ver a pedra e dentro da pedra había algo blanco, un papel pequenino. Sacouno do oso do pexego e desdobrouno e púxose a ler. Lucía estaba conducindo. Ía calor, coa xanela aberta. Ía a casa da súa nai, que facía os 60. Mercáralle un libro de poesía e levalle un quilo de pexegos do país. Deses que saben a pexego, pexego. Levou a man á bolsa e colleu un. Cando acabou de comelo, abriu o finfeiro de coche para deixalo alí. Entón, de esquello, viu a luz dentro do oso, que estaba partido. Parou o coche nun prado e sacou o papeliño do interior da pedra. Había algo escrito. Ola. Ola. Non sabía se vir. E ao final tiña un paraguas vermello na casa. Non sei que dicir, eu acabo de mercar este. Atopei este papeliño dentro un pexego. Eu tamén, que di o teu? Se vas á estación de autobuses o vindeiro día 26 ás 8 da tarde con un paraguas vermello conocerás a alguén interesante. E o teu? O mesmo. E non fuches ti, claro. Eu, os pexegos merqueinos nun super en Mariño. Eu aquí nunha froitería. Que raro, non? Ajá. E agora? Non sei, tomamos un café? Vale. Espera, que se ven alguén máis cun paraugas vermello. Se queres podemos esperar un pouco. Ti crees? Non sei, e ti? Eu creo que prefiro ir a tomar un café. Eu tamén. Pois veña. Por certo, sou Lucía. Encantado, Lucía. Eu, Marcos. Un bico. Encantada. Vaya, puxa a chover. Que o diría, en pleno verán. Vaya, pois o meu paraguas está roto, ten dúas varillas partidas. Deixa, que xa abro eu o meu. Que sorte, non? Por que? Non, nada. Polo do paraguas, a chova e todo iso. Que coincidencia. Ajá. Uf, está lloviando. Se queres collerme do brazo? Sí, vai ser mellor. Por certo, que tal está o teu pexego? Riquísimo. E o teu? Que bonito poder dicir que fermoso sai o sol esta mañá para ti. Que bonito poder sentir a ledicia, a morriña. Que delicia poder falar con agarimo a un amigo, dar un bico a túa nai. Que festeiro a turuxar cando danzas na punteira e un gaiteiro está a tocar. En galego falo, en galego sinto, en galego canto, sabes que non minto. En galego todo podo facer, en galego estou no mundo, meu o mundo é. En galego leo, en galego escribo, en galego bailo, sabes que non minto. En galego todo podo facer, en galego estou no mundo, meu o mundo é. Bueno, pois unha vez que fixemos a actividade, tocaba avaliar e pensar que tal nos fora, nada. Que acabamos conseguir con este tipo de actividade con noso alumnado? Pois, por un lado, fomentar a lectura dun libro. Moitos dos nenos non lerían o libro do xeito que o fixeron e con tanto interese se non fora con motivo de facer esta actividade. E máis alá de ler un libro, fixeron algo sobre el e tiveron contacto cos autores. Foi un xeito diferente de traballar a nosa lingua e de fomentala, é dicir, son nenos na zona de Ferrol non somos moi galegofalantes e ademais estes nenos xa teñen dificultades para expresarse na súa lingua materna que o castelán, pois no galego aínda máis, a verdade é que, bueno, o fixeron xenial. Aprendimos novos métodos de traballo, nin as mestras que traballamos con eles, nin os nenos fixéramos nunca unha curta. E traballamos en equipo, tanto por parte do alumnado como por parte do profesorado. Foi unha maneira de darlles oportunidades de éxito, de ser capaces de conseguir algo que moitos dos seus compañeiros nunca fixeran. E sobre todo o recoñecemento público que supuxo para eles que o resto do cole, os autores dos libros e os seus amigos de Facebook lle deran a me gusta. Foi unha dose extra de autoestima. Estaban moi pendentes a ver cantas visualizacións ten o vídeo no YouTube. Vale, despois desto, tocaba pensar que propostas de futuro facíamos. Tiñamos claro que queríamos seguir facendo curtas e o equipo de biblioteca ao completo está inmerso na formación que hai en Platega de Nos Creamos, onde nos están ensinando a facer curtas dun xeito un pouco máis técnico. E abrirse unha gran posibilidade para traballar con noso alumnado dende a nosa biblioteca. As características do noso alumnado, que é alumnado que se o resto xa lle costa as 5 horas de aula, o noso costalles o triple. Precisan actividades moi variadas, motivadoras, que lles chame a atención e que lles fagan cambiar de espacio. Entón, dende a biblioteca, podemos ofrecerlles facer talleres. E como? Pois creando novos recunchos dende a biblioteca. Entón estamos agora en proceso de crear o recuncho creativo de animación, un recuncho de robótica, un recuncho de videoxogos educativos, un recuncho de xogos de mesa e un recuncho de TICs. E nada, para rematar, unha frase que nos inspirou moito e que escoitamos nas xornadas de biblioteca deste curso, do primeiro trimestre, os representantes da Biblioteca UBIC de Guipúzcoa, que o seu lema, os tres eixes da súa biblioteca son que a biblioteca debe ser un lugar para aprender, crear e desfrutar. En eso queremos convertir a biblioteca do Rato Roi. E moitas grazas. Está vacía. Será esta. A ver. No. No puede ser. No puede ser. No puede ser. Está agarrada, no sé. A ver, miramos en otro. Nada. Presentación está se va a Rosa. No. Nada. ¿Quieres ir abriendo la página de la...? ¿Y en dónde estaba? ¿Tú te acuerdas? Sí. Hola, llevo esto na... sí, hizo la presentación. Ah, vale. Esta es una presentación de Iris. Vaya por Dios. Al final hasta que Tranquila, lo cortamos seguro. Está en PDF, pero da igual. Bueno, si te encuentras la otra mejor, ¿no? Da igual. Esto como se pone grande. Pues creo que no se va a poder. Bueno, aunque la veamos un poco rara, algo sí, sale. Si la descargas. Aquí estamos, le vamos a meter virus. ¿Y esa que ponía ahí? No sé qué sale. ¿No viste? No. Cuando le diste a guardar. Ah, no, sería sala 2. Pero ¿por qué me sale ahora esto aquí? Aquí está. ¿Y ahora cómo se hace para ponerlo en grande al 100? ¿Y si quitas esto? Bueno, se ve un poco regular. No se puede salir de aquí. Sí. ¿Y así? Vamos a le damos. Sí. No. Dale a esta. ¿Y aquí? No. Qué mierda, ¿no? Era tipo PowerPoint, ¿o qué? Sí. No, le di yo a la rueda. Pero no pasa nada. Funcionan los enlaces. Ah, ya está. ¿Por qué tienes el correo donde se lo enviaste? Encontramos un... La de RDB. Sí, es PDF, pero bueno. Que Ricardo está infantil aquí ao lado, se cogió o taller, claro. Bueno, no pasa nada. Bueno, pues yo soy profe de un centro de educación especial que se llama Saladino Cortizo. Antes de explicar un poquito cómo es nuestra biblioteca, yo creo que os tengo que contar un poco cómo es el cole, porque la organización es totalmente diferente a cualquier centro ordinario en los que yo trabajé todos estos años. Entonces, el centro Saladino Cortizo es el único centro de educación especial que hay en la ciudad de Vigo. Es una sola planta sin ninguna barra de arquitectura. Bueno, en realidad es una macronave de un montón de metros cuadrados en donde los alumnos que vienen incluso desde La Cañiza hasta Vigo. Esto implica a lo mejor una hora de autobús entre paradas y demás. En el centro hay en total 115 alumnos escolarizados que van desde la etapa de educación infantil hasta los 21 años, que es en donde tenemos las FP básicas. Entonces, con este alumnado tan extenso y tan diferente, pues tenemos que organizarnos de una manera un poquito especial. La totalidad de nuestro alumnado tiene necesidades específicas de apoyo educativo derivadas de discapacidades sensoriales, de trastornos de conducta y, sobre todo, niños con autismo. Con todo esto tenemos que ingeniárnoslas para hacer una biblioteca para todos, que no es nada fácil. Es decir, que todos los alumnos puedan acceder a ella de la forma más autónoma posible, pero ya no solo en este caso estos niños con sillas de ruedas en cuestión a barreras arquitectónicas, sino cómo un niño con estas características puede encontrar el libro que le guste sin necesidad de depender de un adulto, bueno, dentro siempre de las posibilidades. Entonces pensamos, ¿qué podemos hacer nosotros para conseguir todo esto? Para acabar con esta situación y dar respuesta a las necesidades, teníamos que hacer, pues, unos ajustes necesarios en nuestra biblio, que hay que decir que empezó a rodar hace 2, 3 años como mucho. Antes era una sala muerta en donde había libros, no sé, de los años de Carracuca. Para esto, lo primero que tenemos que concienciar es a todos los alumnos, es decir, hay muchos alumnos que, aunque parezca raro, no entienden por qué están en este cole, se ven superiores a los demás. Entonces tenemos que concienciar que todos los alumnos del centro somos diferentes y en la medida de lo posible siendo realistas con ellos y hablándole claramente sobre las discapacidades que pueden haber en el centro. Tenemos que concienciar a las familias un poco de lo mismo y en general todo el personal del centro, porque somos muchos trabajando, hay que ser conscientes de que tenemos 21 aulas en todo el centro y que además, como dijo Lucía, contamos con fisio, contamos con 15 cuidadores, es decir, trabajamos mucho personal y yo creo que todos tenemos que estar un poco concienciados del centro en el que estamos trabajando, que aunque seamos PTs, creedme que es muy difícil trabajar en este centro aunque estemos preparados, porque no es lo mismo un PT de un centro ordinario que llegar a un centro de educación especial en donde dices: ¿por dónde empiezo? Para eso, lo primero que tenemos que tener en cuenta es que la biblioteca no puede tener obstáculos, la altura del mobiliario tiene que ser adecuado ya no solo para los niños de educación infantil, sino para los niños con silla de ruedas, y señalizar los fondos de forma visual o táctil. Tenemos que tener en cuenta que podemos tener algún alumno con deficiencia visual o con sordera, entonces también tenemos un intérprete de lenguaje de signos que va detrás de estos niños todo el rato para que se puedan expresar, pues, libremente. Necesitamos medios de comunicación que complementan o sustituyan al lenguaje oral, pues para todo aquel que lo necesite. Nuestro centro, de arriba abajo, son pictogramas andantes, por todos lados hay pictogramas. Cada vez que anunciamos, por ejemplo, un cuentacuentos en la biblioteca, hay un panel enorme en la entrada, todo con pictogramas, la hora, lo que es, tal. Incluso los niños que tienen lenguaje oral y que saben leer perfectamente, ellos se van a los pictos. Es mucho más fácil, es todo de manera visual, con dibujos y sin problema. En cuanto a los fondos bibliográficos, aquí nos encontramos con problemas, básicamente porque hay niños de 21 años que no leen. Entonces, encontrar fondos bibliográficos para niños que no saben leer, que tienen 21 años, a lo mejor te encuentras con cuentos de estrellitas y patitos que ellos dicen: "Es que yo no soy un niño pequeño". Entonces, yo creo que esto fue el mayor hándicap que tuvimos a la hora de escoger fondos bibliográficos para el cole. Bueno, tenemos libros en lengua de signos, tenemos un montón de audiolibros, libros con letras enormes, en mayúscula, en braille, cuentos para explorar con los sentidos, que los peques todo van a lo táctil, libros informativos sobre discapacidad, sobre todo para el personal del centro y para las familias, y películas con subtítulos o audiodescripciones. En las anteriores jornadas que tuvimos, la duda de muchos profes de centros ordinarios es: "Tenemos un niño con autismo en el cole, ¿qué hacemos con los libros? ¿En dónde los colocamos en la biblioteca?". Bajo mi punto de vista, para que exista una verdadera inclusión, los fondos adaptados tienen que estar mezclados con los no adaptados en la sección correspondiente. Yo creo que por la razón básica de que a todo el tipo de alumnado le gustan los mismos libros. Es decir, no por tener un alumno con autismo hay un libro específico para él, porque a lo mejor a un niño tercero de primaria tal, pues también le gusta mucho ese libro. Entonces, en mi opinión, deberían estar mezclados. En cuanto a la accesibilidad tecnológica, tenemos ayudas técnicas en todos los ordenadores de la biblio, tenemos teclados, ratones adaptados, tenemos pulsadores. Y una cosa importante, y que en nuestro cole también tenemos problemillas, es conexión a Internet para acceder a los recursos relacionados con la comunicación, la lectura y el acceso a la información. Hay un montón de aplicaciones, de audiolibros, de pictogramas, el pictotraductor, está muy bien, aprendices visuales que sin conexión a Internet no podemos acceder. Y el problema que decía que teníamos en nuestro cole es que estamos al lado del aeropuerto y con los inhibidores de frecuencia tenemos internet una hora, a lo mejor, en toda la mañana. Entonces es un poco complicado. En cuanto a la dinamización y todas las actividades que hacemos en la biblio, intentamos que el 100% del alumnado pueda participar en todas las actividades que se organicen. Claro, las adaptamos, no es lo mismo la actividad para el niño de 3 añitos que para la de 21, pero todos participan en todas. En el curso 2015-2016 entramos en el Plan B y esto ya nos dio el empuje definitivo para empezar a arrancar con la biblioteca. Sobre todo utilizamos la dotación para nuevas tecnologías, no teníamos ordenadores, que a los niños les encanta, no teníamos tablets, no teníamos casi adaptación de teclado o de conmutadores y demás. Entonces esto fue ya el impulso definitivo para arrancar con la biblioteca. Bueno, pues ahora os voy a presentar la biblioteca, que es más divertido y es más visual. Nuestra biblioteca se organiza en secciones, como veis, por colores. Cada sección tiene un picto enorme para saber si lo que están mirando son cómics, si son libros con sistemas de alternativos de comunicación, si está en prensa. Y los más pequeños tienen la sección de prelectura, en donde los separamos con estos pictogramas, que son cuentos para contar, libros para ver o tocar, libros con sorpresas, el mundo que nos rodea, libros con música y sonidos y libros con imanes. Y os aseguro que van directos al libro que quieren. Los niños que les gustan los libros con sonidos saben perfectamente que tienen que ir al pictograma del libro amarillo y van directamente sin preguntarle a nadie. Claro, esto al principio del curso lleva un entrenamiento. No es, ala, están los pictos ahí. No, sobre todo los niños nuevos, los 2 primeros meses, pues a lo mejor todos los recreos hay que estar con ellos, pues ven, aquí y tal. Pero al final lo acaban entendiendo perfectamente, que son muy intuitivos. Bueno, aquí tenéis las fotos con los pictogramas que os decía, están aquí. Y luego en cada libro está el pictograma que le corresponde. Esta es la sección de prelectura, los cuentos para contar, los que os dije, los libros con sorpresa. Nuestra biblioteca es muy pequeña, es todo fondos, pero es muy pequeña, yo no sé dónde vamos a meter más. El de lecturas, estos ya son para los niños de FPB y los de segundo ciclo, que son de 12 a 16 años, que le gustan los libros, que los bolechas les encanta, y los libros que le gustan al resto. Las novedades, los cómics y la información, los sistemas alternativos de comunicación, que hay libros muy interesantes, y si alguno tenéis algún niño especial en vuestras aulas, os puedo dar editoriales y demás que son muy interesantes para ellos. Y la prensa y las revistas, que esto es el apartado estrella de nuestra biblioteca. Nosotros tenemos suscripción, bueno, tenemos FPB de jardinería, de cocina, de carpintería, de peluquería. Entonces intentamos que las revistas vayan enfocadas a sus intereses. Tenemos un montón de revistas de cotilleo, que sí, pero es que al final se trata de que los niños lean. Y si van a leer como La Pantoja hizo tal, pues que lo lean. Y claro, es ese tipo de revistas a las que van. A la muy interesante y todo esto, no. Le interesan las motos, le interesan los coches. Tenemos revistas de jardinería y tenemos suscripciones ya para todo el año, en donde mes a mes nos van mandando, vamos colocando y ellos están atentos a ver si llegaron ya las novedades. Y luego tenemos nuestros trabajos, que como veis son en libros tamaño 4x4 para que a ellos les sea más fácil de manipular, de recortar, de pegar, y a los que se le van a enseñar pues les sean también fáciles de ver y de leer. Y luego tenemos audiovisuales, que tenemos un montón de pelis que se pueden llevar a casa y las últimas novedades. Y luego, algo que funciona muy bien en el cole es que pues los profes también tenemos muchísimas dudas sobre muchas cosas de estos niños. Y muchos profes, pues la verdad que le costaba ir por la biblioteca, pues a lo mejor por falta de tiempo, porque tenemos un día ajetreado. Entonces, ¿qué hicimos? Montamos una sección de departamento de orientación en el café, que ahí vamos todos en el recreo. Entonces tenemos una estantería con libros interesantes que nos pueden ayudar a todos los profes y, bueno, la totalidad del centro tenemos carnés de biblioteca, profes, cuidadores y todos. Entonces estos libros también se pueden coger de préstamo, nos los llevamos a casa y hacemos la devolución igual que los niños. Y luego estamos metidos en el programa de Meteoescolas, donde la verdad les encanta. Tenemos una estación meteorológica en donde van a medir el tiempo y demás, y todos los trabajos que hacemos, porque en Meteoescolas solo estamos metidos segundo ciclo, los dejamos en la biblio para que todo el centro tenga acceso a ellos. Como os dije antes, los recursos que tenemos y que compramos con la adaptación del Plan B fueron ordenadores y tablets, y la pizarra digital, que la verdad que lo utilizamos muchísimo. Bueno, los muebles de la biblio, todo se puede montar, desmontar, sacar, poner. Entonces, los viernes, después del recreo, que es cuando los niños ya están hasta aquí, solemos utilizar mucho la pizarra digital o haciendo sesiones de cine o bien sesión karaoke, que es una forma de que lean también, que les encanta. Normalmente eligen canciones de reggaetón, pero bueno, lo importante es que vayan leyendo. Seguimos con las adaptaciones. Tenemos dos mesas de escotadura en la biblia para los niños con silla, que a pesar de que somos 115 alumnos, en silla de ruedas creo que hay 4 en todo el alumnado, pero por muy pocos que haya, ellos tienen que acceder a la misma información que todos. El cartelito que os dije antes de cómo se anuncian las cosas en el cole, bueno, este no sé de qué es, pero con pictogramas y con dibujos anunciamos todo. Y luego, entre los fondos de la biblioteca, que antes ya dijimos las secciones que había, yo creo que hay que resaltar el Kamishibai, porque a nosotros nos funciona perfectamente. Supongo que todos sabéis lo que es como un teatrillo de madera enorme donde por un lado van los dibujos y... Pues esto a los niños les encanta y enredan un montón con ellos. Los cómics y películas, como hemos dicho, las revistas... Luego, dentro de la gestión técnica y organizativa sí que hay alguna modificación en el tema de biblioteca. Como dije antes, tenemos carnés de biblioteca, todo el alumnado, profesorado, todo el personal, las familias que quieran también pueden tener. Después tenemos unos marcadores de libros especiales o con la foto del niño o con el nombre, dependiendo de su competencia lectora, para que sepan de dónde sacaron el libro, ponen la marca y luego ya lo ubican perfectamente. Y luego, a principio de curso, todos los profes tenemos una reunión para aprender a utilizar el programa Meiga. Es decir, en este cole no funciona de yo soy la encargada de biblioteca y hago el préstamo de todos los libros, porque sería inviable, porque a lo mejor se juntan 80 niños en la biblioteca y no es posible. Entonces, todos los profesores aprenden a utilizar el programa Meiga, tienen sus horas asignadas dentro de la biblioteca. Por ejemplo, pues a primera hora va el primer ciclo y ahí el propio tutor es el que se encarga de hacer el préstamo, la devolución, y en grupos pequeños, porque como dijo Lucía, las clases son de 5 alumnos. Bueno, en nuestro centro hay alguna de hasta 8, porque como vienen combinada, pues nos lo meten así un poco tal. Y son los propios tutores los que le ayudan a elegir los libros, los que le puedan interesar y los que hacen el préstamo. Las guardias de recreo los hacemos los miembros del equipo de biblioteca, que en este momento creo que somos 4, por factores técnicos de bajas y maternidades y demás. Y luego tenemos alumnos ayudantes de biblioteca durante los recreos que eligen a principio de curso, que se encargan de colocar los libros en la sección correspondiente o de chivarse que uno está utilizando mal el ordenador. Y luego ya tenemos el grupo de alumnado voluntario de FPB, que estos sí que ya son muy buenos y nos ayudan un montón, donde forran, hacer carteles y demás, aprovechando que tenemos FPB de reprografía. Entonces todos los carteles lo hicieron ellos, la mayoría de los muebles lo hicieron los alumnos del FPB de carpintería, con ayuda del profe. Entonces así, pues mira, vamos organizando y ahorrando en recursos. Y luego tenemos un proyecto anual de centro que es sobre lo que gira todo el centro. El año pasado, por ejemplo, fue el arte, este año es la vuelta al mundo y todas las actividades que hacemos en la biblioteca están enfocadas a esto. Por ejemplo, aquí tenemos una exposición de Miró que hicieron los de segundo ciclo, tenemos trabajos de cómic que hicieron los mayores, los de FPB, que ya escriben y dibujan muy bien y lo hacen todo bien. Y tenemos a la Saladina, que es la mascota del cole, que en carnavales la disfrazamos. El año pasado, como era de arte, es Frida Kahlo, lo disfrazan los niños. Luego tuvimos sesión de bailes del mundo, están ahí todos bailando. Y luego, cada mes tenemos una sección de novedades y de libros más prestados en la biblioteca, porque así visualmente sabemos los libros que más gustan, normalmente el resto de los niños también van a ir a por ellos. Y entonces luego también nos es una manera muy fácil de saber cuáles fueron los libros con más demanda para pedir más. Nosotros intentamos hacer lo de los itinerarios lectores, pero la verdad que no nos funcionó, porque con la diversidad que tenemos, lo que le gusta no es como una clase, por ejemplo, de primero de primaria o de segundo, que no tienen que tener todos los mismos gustos. Pero bueno, yo por ejemplo en mi clase tengo niños de 12 a 16 que nada tienen que ver los unos con los otros, y a uno le encantan los coches y a otro pues no le gusta nada. Luego en los cuentacuentos, en el segundo y tercer trimestre, todos los jueves en el recreo las profes hacíamos sesiones de cuentacuentos en el cole. Además de los apadrinamientos lectores de los alumnos más mayores de FPB con los más pequerrechos. Elegían a uno y un día a la semana, cuando tenía un huequito, incluso en el patio, fuera, les leían un cuento. Y luego los cuentacuentos en familia, que, a ver, la verdad, las familias no tienen mucha posibilidad, más que nada por ubicación del cole, que yo entiendo que una familia no va a venir a leerle media hora un cuento a un niño desde la Cañiza, pero la verdad que los que pueden colaboran bastante y, claro, los niños están todos orgullosos de que su papá o su mamá le venga a leer un cuento a todos los del cole. Y luego el grupo de teatro, que la verdad son maravillosos. Hicimos a Casa da Mosca Chosca e Caracol e Caracola, y esta obra con luz aprovechamos también con la dotación del Plan B y compramos para la biblioteca unas cortinas totalmente opacas para hacer obras con luz, porque a los niños les motiva el doble, claro, ven las luces así tan brillantes y alucinan. Luego tenemos visitas al Saladino, como Paco Nogueiras, y Discamino, que es una asociación de Vigo de bicis adaptadas, que eso también es una promoción de actividades, porque desde que vino Discamino, pues muchos niños la verdad que se anotaron y están felices por Vigo con sus bicis adaptadas. Tenemos el libro de visitas de toda la gente que nos viene a ver, este es el de Paco Nogueiras, que fue genial. Y luego las festividades, pues las celebramos igual que el resto de los coles, Día Internacional de la Música, esto también lo hizo el alumnado de reprografía, San Valentín, que aquí pusieron piropos por toda la biblioteca, entonces ellos iban, leían y el que más le gustaba se lo quedaban y se lo pegaban. Eres guapísimo. Pues sí. Luego tenemos las festividades como el Día del Libro, que esto lo hicieron los alumnos de 3 a 12 años, que es de las partes del cuerpo con María Fumasa. Y luego las mochilas y carpetas viajeras, que van 2 por cada ciclo en 2 niveles diferentes, y aquí solemos meter 3 cuentos, una peli, una revista y luego un cuestionario a las familias y un libro de manualidades de a ver qué les ha parecido. Y va cada semana, la tiene un niño hasta que pasa por todo el cole. Y el libro de recetas, porque además de que hay FPB de cocina, en segundo ciclo tenemos un obradoiro de cocina con cosas muy, muy básicas, como que hagan un bocadillo o expriman un zumo o hagan un sándwich. Y todas las recetas las estamos adaptando en pictogramas para que todos los niños puedan seguir una receta solo con las imágenes. Y también hicimos lo mismo con las cartas de algunos bares. Hicimos una carta con fotografías de la Coca-Cola y demás porque nos dábamos cuenta de que llegaban a un bar y deben estar acostumbrados a que sus mamás, sus papás, con toda buena voluntad y para él trae un agua que decías, tal, ¿qué quieres beber? Ni idea. Entonces hicimos unas cartas y señalan que si zumo, si agua. Bueno, y este es nuestro blog. La verdad que el año pasado tuvimos más de 100 entradas con fotos, vídeos y más. Yo os invito a que le echéis un vistazo. Claro, a mí me gusta mucho, que voy a decir que son mis alumnos, pero bueno, a lo mejor también podéis sacar cosas e ideas para vuestros alumnos. Y nada más, os invito a verlo. Cabe máis entusiasmo? Diría que non, verdad? Tedes algunha pregunta que les queirades facer? Podes ir de visita aos centros de educación especial? Sí. El nuestro está abierto a los que queráis venir. Avisáis con antelación porque, claro, a los niños sí que hay que anticiparle que va a venir una persona que va a entrar en clase, entonces va a decir y qué persona es y qué nos va a hacer, pero el centro está abierto a todos los que lo queráis ver. Es más, yo creo que es interesante y positivo. Quiero una pregunta. ¿Los niños que tenéis de educación infantil, que están todos en combinada o Intentamos que no esté ninguno en el centro. El siguiente paso es que estén en combinada y tenemos niños a jornada. ¿Tenéis niños a jornada completa? Sí. ¿De infantil? Sí. Nosotros también, en Ferrol. Sí. Sí. A ver, niños suelen estar en combinada, pero sí que los hay. En proporción, los niños que hay de infantil con el resto es una proporción muy bajita. Pues mira, en el Saladino de 120 alumnos hay 4 aulas de educación infantil. 4 aulas, pero te hablo de a lo mejor que en una hay 2 niños, en otro hay 3 y 2 van a combinada. Son niños que muy, muy, muy severos. Y nosotros, aunque sean muy, muy, muy severos, siempre apostamos por el cole ordinario. Porque siempre se van a empapar de la normalidad que hay en un centro ordinario, de cómo juegan los demás. De la diferencia. Exacto. No, a ver, te lo digo porque yo estoy trabajando en una escuela infantil, tenemos niños, hemos tenido una ocasión un niño combinada, pero fue un caso extremo, muy severo y así. Pero tenemos niños con autismo, niños con otro tipo de dificultades, en silla de ruedas y tal, y están ahora infantil con nosotros. Y por eso te preguntaba, me sorprende. Ya te digo, son casos muy extremos los que están a tiempo completo. Y muchas veces es también un poco decisión de los padres. Dentro del centro le dicen es que es lo mejor para ellos porque hay más recursos, porque hay fisioterapia, porque hay tal. Claro, luego llega el Saladino y le decimos ya, pero es que fisioterapia también puede haber por las tardes, por la seguridad. Porque no es lo mejor para ellos. Hay mínimos casos, pero los hay, desafortunadamente. Eu teño unha pregunta. Eu traballo nun cine normal, o sea, non é de educación especial, pero, bueno, facemos o plan deste ano e queremos facer unha biblioteca inclusiva. Escoiteixe dicir que os libros que para nenos con problemas que se podían mezclar co resto dos libros, pero claro, na vosa biblioteca, dices. No, en cualquier biblioteca. Es que en realidad... Non temos un rincón específico para... Yo creo que eso no, bajo mi punto de vista, que no sé si es lo correcto, eso no, para mí no es inclusivo, porque saben que allí están los libros de Pedro y ya está. Y porque además tampoco hay tanta diferencia, es decir, porque un libro con pictogramas básico o con texturas no le puede gustar al resto de los niños. Pero sí están catalogadas igual, pero logo teñen a diferencia do pictograma, non? Para que eles visualmente o localicen dun xeito... Claro. No, nosotros tenemos pictogramas en toda la biblio. Claro, cosa todos, por exemplo... Y yo creo que también podría ser una propuesta que en los centros ordinarios se pongan pictogramas, más que nada porque ese niño a lo mejor tiene un libro en cada sección, no tiene por qué tener... Los pictogramas de sección sí, pero... Existiu o pictograma en todos os libros que non sexan de inclusión. Mira, por ejemplo, nosotros, los niños que tienen mayores dificultades para acceder a los libros, en vez de tenerlos metidos de canto, los tenemos de frente, como un expositor. Entonces ellos por el dibujo o por... Nós eso non podemos facer. Claro, no, sí, lo entiendo. Entón, por eso, cal é o xeito, se aquí o vamos facer, que estamos partindo de cero, cal é o xeito máis apropiado, pues, Pues a lo para mejor que sean realmente inclusivos e ao mesmo tempo, o sea, que sexa fácil de buscar. Pues yo creo que a lo mejor podría ser entrenar al niño para eso. Es decir, primero sí que a lo mejor le podemos poner una marquita de "oye, que está aquí", o acompañarlo, "oye, que está aquí". ¿Qué pasa? ¿Cómo vas a saber qué libros le gusta a ese niño? Es decir, le pones pictos a todos los libros que le gusta a ese niño, marquitas. Es que es complicado. Depende de las características del niño, yo creo que él también puede ir mirando este. Me parece a mí. Y si tiene dificultades motóricas, pues a lo mejor sí que necesita. Claro, siempre va a necesitar de alguien que te diga este. Es complicado. Sí, por eso. Yo estaré. No, y yo, claro, yo hablo desde el punto de vista de un centro de educación especial, que la exigencia del currículo, por muy triste que parezca, no es para nada comparable a la de un centro ordinario que vais así, es que tengo que llegar tal. Nosotros tenemos muchísimo más tiempo para áreas transversales. De ¿qué queremos? Que se aprenda a orientar por el espacio correctamente o por la biblioteca. Pues si tenemos que estar durante 2 meses una hora haciéndolo, el currículo no nos pilla. Claro que debería ser en calquera. Claro, lo que pasa que la realidad es que es eso, el currículo manda y nosotros, yo creo que es una de las pocas partes positivas que tenemos, que no nos andan tan: "Tenéis que aprender a dividir, tenéis que". Porque, a ver, no. E ao final non é máis eficaz, baixo o meu punto de vista. Sí, claro. Lo que pasa que también nosotros, por ejemplo, metemos notas en el XADE de filosofía a niños que están en un centro de educación especial con 16 años que dices: "¿Por qué no hay unos boletines especiales, un currículo especial para este niño?". Filosofía, le estoy enseñando el número 3. Y en el XADE va todo, tum, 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 tum. Pero claro, eso yo creo que no lo vamos a arreglar a corto plazo. Ojalá pudiésemos. Hai que poñendo. Sí, poco a poco. Poco a poco. Encantoume o recurso de que mentras eu iba a buscar axuda humana á aula do lado, pese a que sabía que ia interromper a un compañeiro, ela xa se meteu en rede de Ben e xa colleu Con Lucía. Porque eran, sí, las dúas. E colleu aí a, non? Pese que están afeitas a sair dos apuros de outra maneira, como que son moito máis prácticas. O sistema ten moitas incoherencias, obviamente, non? Eso xa e demais. Pero bueno, se empezamos por aí e non nos desanimar e nos decir: "Uf, isto, Ah, no. isto é imposible. Nin os meus netos se chegarán a ver". Non. Eu creo que a actitude é a delas, é dicir, normalicemos na nosa medida, na medida das nosas posibilidades, o que temos, non? Quería dicirvos que a asesoría sacou o folleto que tedes entre os vosos materiais e está pensado para que sexa un desplegable así, se o queredes pendurar, e eu diría que isto está moi ben que o comentedes cos vosos compañeiros dos equipos de bibliotecas e a partir de aí tamén nos claustros. Porque moitas veces o propio concepto de inclusión non está moi claro para a xente, non? Entón, bueno, si abrides o folleto, na primeira folla dobre, tedes aquí abaixo uns gráficos que discutimos moito de que maneira os poñamos, se eran puzzles, se tiña que ser colores diferentes, e, bueno, seguramente son millorables. Pero o que está claro é que a inclusión é unha cousa diferente a esas outras tres que están aí abaixo, sí? Non estamos no momento de apartar, non estamos no momento de que os metemos dentro da aula pero están separados, porque os seus compañeiros xa ven que está ali o profe de apoio naquele recuncho facendo outra cousa. E, por suposto, non estamos no momento da exclusión, estamos no momento de que se mesturen e que as diferenzas non son só as deles, as nosas son diferenzas. E entón, eles tamén teñen que facer un esforzo importante por entender esas nosas diferenzas. Eso que comentabas ti antes, Iris, de rapaces que estando no centro de educación especial se senten superiores, non? Claro, sempre estamos así, a sociedade somos así. Sí. Para ben e para mal. E gustaríame moito que lesedes cos alumnos de calquera cole o conto de que Charo Pita nos escribiu, nos regalou así para a ocasión, o Palacio das Sete Xanelas. Creo que tamén pon as cousas bastante no seu sitio, dunha forma delicada. E non sei se tedes algo máis. Eu quería preguntar, as editoriais que comentaste algo para... Pues mira, yo tengo aquí una lista que si queréis os la digo, si queréis os la fotocopio, os la mando por email. Sí, como é unha boa idea, o de que nos digades o email. Sí? Eu o email, se non mandoche un email, pero... Non, pero no correo no. Tamén, por o plan, eu creo que é boa idea o de empezar a intervir tamén, a visibilizar. Vale. Sí. Vale, porque entonces, ¿cómo lo hacemos? ¿En el foro Plan B? Sí, é moi boa idea. Vale. Estamos normalizando tamén aí. Nada máis. Sí, yo quería decir algo. Hai aquí un compañero. Ah, perdona. Estás. Un instituto de cando en vez tamén temos alumnos con necesidades especiais, con María Solino, en Cangas, nos traemos con síndrome de Down, con diferentes. Entón, interesoume isto nos pictogramas, sí, que eu entrevistamos coordinador de bibliotecas, e propuxen xa un tempo, pois, non digo ser incapaz de atopar libros desto que me vas a colocar aí, non? Atopar libros especiais, pero non sei se é viable, está ben, porque eu teño traballado con Arasac, con pictogramas ali, porque, bueno, temos unha estación meteorolóxica e temos un tabuleiro onde colocamos con pictogramas o tempo que vai a facer, como teñen que vestirse, para todo o alumnado, que non somos de especiais, sí? Pero que si hai alumnos con alguna necesidade especial. Entón, estos que vin das bibliotecas, así como tal, existen, é dicir, porque vin que había diferentes cores, ou os tes que crear ti, ou existen. Así, desta maneira. Nos no cole sempre todos os pictogramas son de Arasac. Sí, todos. Non sei se na páxina de Arasac están, é dicir, Arasac ten unha liña de búsqueda, non sei, claro. Sí, es que eu hasta ahora O que pasa é que non sei en realidade como se buscan. Tamén vos lo digo, que vos los podo pasar. Nos temos un... Igual que o grupo de biblioteca, tenemos un grupo de SACs, onde tamén creamos pictogramas novos e demais, e temos todo almacenado, que non nos importa para nada compartilo con todo o mundo que queira. Xa te digo, todos os pictogramas son de Arasac, o que pasa que ahora mesmo non sei dicirche como é a búsqueda, como os podes buscar. Sí, eu cando fixen para a estación, a búsqueda é bastante intuitiva. Sí. Se podía buscar, Sí. Sí. A ver, a idea non sei se está ben, pero sempre que vos coñecedes de principio, como nós temos estanterías moi altas, bueno, pues, claro, temos para os alumnos, digamos, que entenden perfectamente que aquilo é literatura inglesa, traducido ao castelán, eu, a idea miña é poñer, pues, unos pictogramas máis a unha altura visual, a estantería, indicando, pero con, digamos que con unos enlaces para poder cambiarlos no momento en que as estanterías vayan creciendo de tamaño. Claro. Bueno, pues aquí vai esta literatura inglesa, aquí vai esta literatura traducida en galego, aquí vai a ser... Porque nos non temos, como vos, non os temos organizados, ser un instituto, pois, por aventuras, temos os puntiños, famosos, claro. No vermello, pero claro, eso para eles non é viable. Digo, si está ben, os considerades, non sei, colocar así as placas, que se puedan mover estos pictogramas, e xa co paso do tempo xa facemos con libros, non? Os nosos grandes aliados do centro sempre son os pictogramas e o velcro polas dúas caras. Entón, co velcro polas dúas caras, moves os pictos como queiras. Incluso móvelo eles perfectamente. A min pareceme moi boa idea. Alguén o comentaba onte, non sei se estaríades algún de vos, dun centro, non? Que todo era así, pegado con velcro, e non, pues eso, a cinta adhesiva que se pode de doble cara, que se pode mover, e se amplías a colección, vas movendo os cartéis, non tens que facer outros novos. A asesoría de bibliotecas encargou a un ilustrador, que o está ultimando, unha CDU ilustrada tamén. Entón, é un póster así grande para que poidades poñer na biblio e bueno, non son pictos exactamente, pero poden funcionar moi ben para, é dicir, non son os pictos de Arasac, pero son moi intuitivos tamén. Quero dicir que vades a ter ese recurso tamén en breve. Lo vais a colgar ou lo vais a enviar? Creo que as dúas cousas, que o volvimos enviar e tamén se vai a colgar para descargar. Eu este ano tamén comecei a facer formación de usuarios. Eu creo que podíamos unificar, claro, os criterios de todos los coles. Porque Sí, unha CDU visual especial para todo o alumnado. Se pierde. Sí. Primero con síndrome de Down, primero con un problema e o mellor, efectivamente, tampouco, bueno, se perdía un pouco. Claro. Sí, ata o de agora era a CDU simplificada, pero sen imaxes. Agora vai máis simplificada e con imaxes. É asociada a imaxes. Sí, eu creo que este mes que ven. Queríamos que fose antes, pero bueno. Podo dicir Sí, unha... por suposto. Nada, quería invitarvos, por exemplo, este ano, bueno, claro, dentro dos coles da provincia de Vigo é máis doado, pero nós si temos relación cos centros que queiran, por exemplo, polo Día do Libro que fixemos foron unhas xornadas dun cole en concreto de Vigo, nos vienen a contar cuentos al Saladino e logo hacemos como una jornada en donde los niños meriendan todos juntos y juegan y demás. Que si alguien, bueno, y también tenemos una convivencia con un cole de Orense en junio. Yo creo que es muy positivo para todos. Si alguno tiene interés, que sepáis que nuestro centro, por ejemplo, está abierto a cualquier tipo de convivencia que queráis hacer, que queréis venir a ver el cole con los niños y hacer una obra de teatro, una canción. Yo entiendo que es más fácil en la provincia de Vigo porque no, los costes de autobús y demás pues se disparan. Pero bueno, que yo os invito a que para todo lo que queráis, allí estamos. Pois eu vou lanzar un reto, que eu son así moi atrevida. E paréceme que, non sei se Chuxende foi visitar o voso centro, Lucía. Non. Non, pois igual había que facer que fose. E igual ese relato que está en Made in Galiza e que, bueno, xa lle vistes o contido, non? Que son unhas casualidades forzadas, pois igual podíamos probar en diferentes centros a darlle unha versión, pois unha lectura dramatizada ou unha mini representación teatral, ou probar, sin ensinarlles a súa creación, probar a ver como eles crearían. E pareceume superimportante que non haxa ningún tipo de renuncia. É dicir, nun centro de educación especial tamén hai que explicar o que é a propiedade intelectual, claro. Pero todos os nosos alumnos, é dicir, todo o noso alumnado o sabe. Pois igual non, igual son eles quen lle ten que explicar cal é o procedimento para chegar aí. Bueno, como unha idea que se me ocurre. Nada máis. Nada menos. Gracias. Gracias. Abrites as portas a que foramos, en que non fuésemos na provincia de Vigo, vos iríades a outras provincias, por exemplo, a explicar isto a coles de Coruña ou de Lugo. Nós non temos ningún problema. O que as actividades cos alumnos, temos que falar ca dire que é que pon a pasta do autobús. Bueno, eles encantados. Pero eles, bueno, nos explicamos de onde imos, a ver a que tal. Logo están todos, e que facemos, e con quen imos estar, e que nos van a facer, van a ser os nosos amigos e tal, igual. Están ilusionadísimos. Calquera cousa que salgamos do centro, eles están felices. Bueno, para empezar, seremos amigos no Facebook. Sí. Os do meu cole, cando lles dixen que viña a presentar a actividade que fixeran, querían, e non podemos irnos contigo? Sí, querían vir eles a explicarlo, ademais que o fan estupendamente. Pois nada, pois nada.